O grupo de teatro Tirulé que presentou esta mañá, o circuito de teatro galego amador que vai a ter lugar no Carballiño durante este vindeiro mes de outubro. No próximo mes, o grupo de teatro Tiruleque do Carballiño traerá de novo a este municipio o Circuito Galego de Teatro Amador, contando coa colaboración da Federación Galega de Teatro Aficionado e da Xunta de Galicia. Os circuitos galegos organizan todos os anos a Federación con opción de que as asociacións que pertencen á Federación poden organizar nas súas vilas un destes acontecimentos. O único requisito que se nos exixe aos organizadores é que das 4 actuacións mínimas que hai que facer, paguemos unha nos ou ben actuemos nos. Este é o caso no Carballiño, por esa razón, é pola que Tiruleque volve a poñer en escena a farsa de Maître Patelén. Todas as obras serán no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño ás 8:30 da tarde cun custo de 3 euros por entrada. Este sábado, 2 de outubro, comezarán co grupo de teatro Escoitade coa obra Domino Celeste ou que vai a ser de ti, Ernesto. A próxima semana, o sábado día 9, será a quenda do grupo Tequerreté coa obra Confinados, facendo unha comedia das situacións vividas neste ano de pandemia. A terceira obra será de Tiruleque o domingo día 10, coa súa obra A farsa de Maître Patelán, sarcástica e anónima obra francesa do século XV. Pois, el domingo 10 tenemos la reposición de La farsa de Maître Patelán, que es una obra que ya habíamos estrenado anteriormente. Es una obra sarcástica, es anónima, francesa del siglo XV, en donde se muestra cómo los pobres pueden ganarle a los ricos, pero se pone muy entre duda lo que es la parte moral de todos lo que es parte de los actores. E rematará este circuito o grupo vigués Fauna 113 o sábado día 16 coa obra dramática A última cea. Para toda a xente do Carballiño e de fora, que veñan ao teatro, que veñan ao teatro porque o teatro mellora a improvisación e a expresión e a parte activa os sentimentos e as emocións. É dicir, o teatro faiche ver a vida desde unha perspectiva diferente e creo que é moi interesante que todos vayamos ao teatro porque o teatro engancha e unha vez que te metes, pois, é aditivo.